Comecei a escribir dunha maneira extraña, porque o que fixen foi preparar letras de cancións para aquela que foi a nova canción galega, aquel movimento. En principio escribín uns poemas así moi concienciadores, e despois, cando decidimos o do Barro e eu atacar a música folclórica andaluceira, esa que andaba solta por aquí, pois puxeme a facer letras de amor, e foime moi ben. Entón pensei que era poeta, e me puxen daquela a facer poemas, versos, e un día don Ramón Piñeiro me viu ali un poemario e me dixo que eu imitaba moi ben os poetas. Entón collín o recado e deixei en paz a pobre da poesía. Entón, como andaba a viaxar por aí tamén co do Barro a presentar as súas cancións polos centros galegos de Europa adiante, ocorreuseme facer unhas crónicas, e un director dun xornal dixo que estaban moi ben escritas, e había daquela un rapaz por aí que debuxaba moi ben, que despois foi nada máis e nada menos que Ciro López, ilustroume aquilo e gustou. Xa dixen, bueno, pois igual xa vou escribindo cousas en prosa máis ou menos ben, e atrevínme co primeiro libro de prosa, que é Voltar, 6 personaxes e un fado, así un libro que escribín cando era moi novo, porque tiña 23 anos. Ese foi o meu primeiro atrevemento literario, que se veu plasmado na realidade dun libro, que me chegou cando eu estaba en Lisboa, no verán do ano 72, aínda non fixera eu 25 anos, cando me chegou aquel libro que mo mandaba Ramón Piñeiro, e a partir de aí, pois xa seguín na vaidade da prosa, ata o día de hoxe.